da liña 1 e 2 do Plan Máis Provincia, máis de 386.000 euros para o proxecto arqueolóxico no convento de Santa Clara e máis de 4,4 millóns de euros para as obras de conservación de firmes nas estradas provinciais. E comenzamos e facémolo polo Máis Provincia, porque destinamos preto de 174.000 euros para os concellos de Gondomar e Campo Lameiro. No caso de Gondomar, para que impulse un novo investimento, 93.000 euros para que realice a reforma do cruce da Avenida Conde de Gondomar coa Rúa Emigrante e, no caso de Campo Lameiro, 81.000 euros, que serán para facer fronte ao pagamento de diversos servicios municipais, como pode ser o canon de tratamento de residuos domésticos, o desbroce e a limpeza da parroquia de Arfragas, a xestión do ximnasio municipal ou o desbroce e podado de vexetación, mantemento de superficies e retirada de residuos na Ruta dos Meneses, a Senda dos Pescadores e da Vía Mariana. Un plan, o de obras e servicios, que está o Máis Provincia, que está dotado con 48,2 millóns de euros e onde levamos mobilizados xa máis de 41. Pasamos agora páxina e falamos dun proxecto como é o que ten que ver con Santa Clara, o convento de Santa Clara, porque hoxe aprobamos o expediente de contratación mediante procedimento aberto do Servicio de Excavación Arqueolóxica do convento de Santa Clara por un importe de 386.000 euros. E como saben, porque así xa o trasladou en algunha vez o vicepresidente Rafa Domínguez, isto trátase dun proxecto arqueolóxico completo que é preciso poñer en marcha para proceder á rehabilitación integral do convento de Santa Clara. E aquí é un proxecto que comprende diversas fases, digamos que 3 fases. Unha nesta primeira, que no momento no que lle comunicaremos á empresa adxudicataria, pois ten un tempo de 15 días para remitirnos o proxecto de excavación arqueolóxica, logo a segunda fase, que sería a realización e execución desos traballos arqueolóxicos, e logo unha última fase que é a de redactar e remitir os informes e a memoria da actuación. Xa digo, nós aquí seguimos a traballar sen descanso para que a rehabilitación integral de Santa Clara sexa unha realidade canto antes e que se convirta nun lugar para desfrute do conxunto da cidadanía da cidade de Pontevedra e tamén da provincia, porque Santa Clara, a súa rehabilitación é un proxecto estratégico e clave para o conxunto da provincia de Pontevedra. E rematamos agora os asuntos da Xunta de Goberno co que se refire ás estradas provinciais, porque hoxe aprobamos a adxudicación dos contratos dos lotes do Acordo Marco de Obras de Conservación de Firmes na rede viaria da Diputación, que ascende a máis de 4,4 millóns de euros. Trátase, en total, de 6 lotes para dar servicio a todas as estradas que hai en todos os concellos da provincia, co que, en liñas xerais, vamos a afrontar obras de reparación e mantemento e sempre encamiñadas a mellorar a seguridade viaria das mesmas. E o detalle, a través do lote 1, cun investimento de preto de 650.000 euros, imos acometer melloras nas estradas provinciais dos concellos de Vila de Cruces, Agolada, Lalín, Rodeiro e Dozón. Lote 2, 873.000 euros. E aquí vanse a beneficiar as estradas dos concellos de Silleda, a Estrada, Forcarei, Caldas de Reis e Cuntis. Lote 3, dotado con máis de 636.000 euros, melloraranse estradas provinciais en Barro, Poio, Caldas de Reis, Portas, Cambados, Ogrove, Sanxenxo, Meaño, Meis, Ribadumia, Vilagarcía de Arousa, Vilanova de Arousa e Illa de Arousa. Lote 4, máis de 873.000 euros, que abrangue os concellos de Pontevedra, Vilaboa, Alama, Cerdedo Cotobade, Poio, Cangas, Moaña, Bueu, Redondela, Moraña e Campo Lameiro. Lote número 5, con 724.000 euros, Ponteareas, Salvaterra de Miño, As Neves, Mondariz, A Cañiza e Covelo. E, finalmente, lote número 6, dotado con preto de 685.000 euros, onde se beneficiarán as estradas
provinciais dos concellos de Vigo, Baiona, Gondomar, Salceda de Caselas, Redondela, Tui, Gondomar, Tui, Tomiño e o Rosal. Así que unha semana máis estamos dando conta de recursos para a mellora das estradas provinciais, vías que son fundamentais na vertebración do noso territorio, da nosa provincia. E o noso obxectivo é garantir que esos 1.700 kilómetros que é a extensión que ten a rede viaria provincial, pois estén en condicións axeitadas en termos de seguridade e avanzar así tamén na mellora de calidade de vida da nosa veciñanza. Eu, pola miña parte, era o que tiña ben a trasladarvos e quedo á espera das preguntas que queirades realizar. Ben, o Concello de Forcarei, pois o Partido Popular, de feito, encabezado pola compañeira diputada Belén Cachafeiro, presentou este mércores unha moción de censura para que necesitaba 6 sinaturas, onde está incluída pois a dun compañeiro da anterior alcaldesa que foi expulsado. Isto, pois, estamos a falar que o día 31 o Partido Popular pode volver a recuperar a alcaldía de Forcarei. Un Partido Popular que lle faltaron 17 votos para acadar a maioría absoluta no ano 2023, cunha porcentaxe do voto do 48%. Pois isto é unha boa noticia, non para o bebé, sino para os veciños do Concello de Forcarei. Un Concello de Forcarei que desde o ano 19 non se volveron a realizar uns orzamentos. Están traballando cos orzamentos que deixou feitos o PP. Un Concello de Forcarei donde perde subvencións continuamente. É inadmisible que subvencións como as que perciben por ter un parque eólico, o Fondo de Compensación Ambiental, que é unha cantidade fixa asignada a máis alta da provincia, do Concello da provincia, pois que non se pida e non se den executado. E logo, pois a situación de inestabilidade continua, desde o momento en que expulsou aos 3 meses de tomar posesión ao seu compañeiro, recentemente o seu socio de goberno e tenente de alcalde, pois tamén abandonou o barco, polo tanto, a situación de inestabilidade é evidente. E iso, pois vai, lóxicamente, provocar que a Forcarei, da man do PP, pois se implante, se sale adiante esta moción de censura, a estabilidade. Un proxecto de rigor, e isto é aplicable a outros moitos concellos da provincia. Cando fai un par de semanas falábamos un pouco en visión unha foto fixa do que era a provincia, pois atopámonos que hai 16 gobernos na provincia de pactos de perdedores, que son 16 proxectos dunha inestabilidade pois patente e onde quenes salen perdendo son os veciños. E cando digo pactos de perdedores, falo tamén de que antepoñen os intereses deles, antepoñen que non goberne o PP o interese dos veciños. E iso pois é un grave perxuicio para todos esos veciños e veciñas de cada un desos concellos. Moi ben. Bueno, chicos.